Hola, buenas. Vamos a empezar a última clase da semana, viernes, día 8, e vamos a recordarvos que a semana que ven seguimos con estes horarios: aeróbic pola mañá e pilates, as clases de pilates pola tarde, vale? Toda a semana que ven inteira. Vale? Pois veña, vamos a empezar a nosa clase alineándonos, metendo os pés separados, anchura da nosa cadera a hombros, pernas estiradiñas, brazos sueltos, peito algo aberto, espaldinha recta, cuello largo por atrás, e miramos de frente, nin hacia abaixo, nin hacia arriba, largo por atrás, e miramos, repito, de frente, vale? Veña, e como sempre, facemos un bloco de respiración e máis empezamos a activar toda a musculatura que vamos a traballar no resto de exercicios, a combinar co resto de exercicios, vale? De momento, collemos aire polo nariz, hinchamos ben o peito e soltamos despaciño o aire pola boca, vale? Soltamos o aire despaciño pola boca. Collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito e soltamos despaciño o aire pola boca, hasta vaciar completamente todo o aire nos pulmóns e sin soltar o aire de repente. Collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito e soltamos despaciño o aire pola boca, canalizando o aire, non soltalo de repente, porque a respiración ten que ser pausada e un pouco larga, vale? Collemos aire de novo e repito que coller aire tamén despaciño. E soltamos tamén despaciño o aire pola boca. Vale? Pois repetimos 2 veces máis. Soltamos o aire despaciño pola boca. Última, volvemos a coller aire. E soltamos despaciño o aire pola boca, vale? Vamos a seguir respirando desta maneira, pero empezamos a contraer a musculatura, vale? Primeiro, collemos aire de novo polo nariz, pero antes de soltar pola boca xa temos a barriguinha ben apretada para dentro, mantemos apretada tensa e soltamos o aire despaciño pola boca. Relajamos, collemos aire polo nariz, apretamos a barriguinha, mantémola apretada e soltamos o aire despaciño pola boca. E vaciamos completamente todo o aire. Relajamos a musculatura da barriga para de novo coller aire polo nariz, hinchar ben o peito, abrir ben esas costillas sin apretamos a barriguinha e soltamos o aire despaciño, sin desfacer a alineación, a nosa postura de pés, pernas, espalda, hombros, brazos e cuello. Relajamos de novo para coller aire. Metemos a barriguinha fuerte para dentro, mantémola apretada, aguantamos e soltamos o aire despaciño. Relajamos, collemos aire de novo. Ombligo a espalda, apretamos, aguantamos e soltamos despaciño o aire pola boca, vale? Porque vamos a repetilo 2 veces máis. Collemos aire, barriguinha para dentro, ben apretada, mantemos apretada, aguantamos e soltamos o aire despaciño pola boca, vale? Última, volvemos coller aire, barriguinha ben apretada, mantemos e soltamos o aire despacio, vale? Unha parte de como debemos respirar xa o sabemos, olvidándonos. Practicamos a seguinte, vale? Paso a paso, despois todo ao mesmo tempo. Ahora
activamos outra musculatura, simulando que estamos no baño, empujando, facendo unha lixeira forza, mantemos tenso e apretado ese músculo, vale? Ben, empezamos. Collemos aire, con todo relajado en principio, empujamos como se estiveremos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos tenso e apretado, mantemos, mentre soltamos o aire, non relajamos a musculatura, vale? Collemos aire, relajamos. Hinchamos ben o peito, abrimos ben esas costillas, corrigindo a postura. Empujamos, mantendo apretado, repito, como se estuviéramos no baño, facendo unha lixeira forza. E soltamos. Relajamos, collemos aire. Empujamos, mantemos apretado, tenso e soltamos o aire despacito. Vale? E repetímolo 2 veces máis. Collemos aire, empujamos, mantemos tenso e soltamos o aire despacito sin relajar, repito, a musculatura da barriguinha, vale? E vamos ca última, por exemplo. Mantemos tenso apretado e soltamos o aire despacio. Vale? Olvidámonos ahora de esto. Contraemos o suelo pélvico, vale? Si antes empujábamos simulando que estábamos no baño facendo unha ligeira forza, empujando, ahora imaginamos que estamos durante, queremos cortar na mitad, vale? Durante, e contraemos e apretamos tamén os glúteos. Ben, collemos aire por o nariz de momento con todo relajado, contraemos, cortamos a janadeira do baño, apretamos e glúteo tamén, axudámonos, cerramos ben aí, mantemos e soltamos o aire despacio. Para relajar e coller aire. Abrir esas costillas, empezar a baixar o aire hacia a nosa barriga que a temos contraída co suelo pélvico activado, glúteos tamén, e aí frenamos todo e mantemos aí apretado hasta vaciar todo o aire. Relajamos de novo, collemos aire, veña, contraemos, apretamos, aguantamos e soltamos aire despacito, vale? Por a boca. Relajamos, collemos aire, cortamos, apretamos, mantemos e soltamos o aire despacio pola boca porque vamos a repetir 2 veces máis, vale? Relajamos, collemos aire, veña, apretamos o suelo pélvico cortando a janadeira do baño, apretamos os glúteos, mantemos tenso apretado e soltamos o aire despacito. Vale? Última, collemos aire, contraemos, mantemos e soltamos o aire despacio. Porque fixémolo parte a parte, dividímoslo en 3 partes e agora facémoslo conxuntamente. Cada vez que soltemos o aire, temos que meter o ombligo a espalda, pero además de eso, empujar, e además desas 2 cousas, unha terceira, contraer o suelo pélvico e glúteos, vale? Todo, agrupamos toda a musculatura, contraemos todo o noso cinturón abdominal ao mesmo tempo, vale? Primeiro corregimos postura, porque vamos a coller aire polo nariz, e antes de soltar xa metemos a barrigiña para dentro, xa empujamos, xa contraemos o suelo pélvico, glúteos, todo o noso cinturón imaginario que apretamos aí, como se fora un cinturón, e soltando aire, vale? Relajamos todo por completo e volvemos a coller aire polo nariz. Apretamos todo ao mesmo tempo, barriga, empujo, suelo pélvico, glúteos, todo ben apretado, manteño e solto aire despacio, mentres vacío por completo. Todo o aire, manteño todo ben contraído. Pero relajo todo e de novo collo aire. Apreto todo e empezo a soltar aire despacio. Pola boca, que me leve tempo, sin desfacer a postura, acórdome, podo facer este ejercicio sentado, vale? Ou andando. Relajo, volvo a coller aire, apreto todo ao mesmo tempo, manteño e solto aire despacio, con todo ben contraído, vale? E repito
veces más, collo aire, contraio, apreto, solto aire despacio, ¿vale? Última. Apreto, aguanto e solto. En esto me manteño desta forma de contraer e soltar o aire, salvo que eu diga solo empleo a espalda, vale? Por lo demais, desa maneira. Pois veña, vamos a empezar con esa respiración que acabamos, combinada con ejercicio, ¿vale? Primeiro corregimos postura. Parejiña, ¿vale? Hombros, brazos e cuello largo. Collemos aire, subimos brazos, unha palma mira a outra, apretamos toda a musculatura, abrimos peito, giramos palmas, cuello ben estirado con a nosa propia forza, como que se quixéramos crecer, e crecemos un pouco, pero non. Collemos aire porque esteamos en edad de crecer, senón porque alineamos, porque nos estiramos. Apretamos, giramos palmas, abrimos peito, estiramos fuerte o cuello, soltamos brazos, alineamos toda a postura, temos o cinturón abdominal todo ben contraído cada vez que soltemos aire. Collemos e subimos. Apretamos fuerte e vamos con todo ben contraído, hombros algo atrás, peito algo aberto, musculatura fuerte, cuello largo por atrás, vale? E ben direitinhos quedados. Collemos aire, subimos, apretamos, soltamos, volvemos a coller aire, apretamos fuerte, soltamos aire, cada vez que vamos baixando os brazos, vamos soltando aire, chegamos a mans o muslo, acabamos de soltar totalmente todo o aire, empezamos a coller aire e empezamos a subir brazos. Chegamos a medio, temos a mitad, chegamos arriba, todo aire collido, apretamos e veña, dos más. Una, cuello largo, como se nos tiraran permanentemente del. Última, apreto e solto. Doblo, parejiña, peito, brazos, en bloque, mantendo rodillas, pelvis de frente a pés, giro pola miña cintura, a medida que retraso un brazo adelanto o outro, en bloque, collo aire, apreto toda a musculatura e empezo a levar un brazo hacia o seu sitio e o outro acompaño, os dous de frente, vale? Peito aberto, barriguinha ben contraída, cuello ben largo. Brazos ben estirados, aí a anchura dos meus ombros, dos vosos ombros. Collemos aire, rotamos un pouquinho, apretamos e soltamos. Se un brazo para de retroceder, o outro non avanza, é o contrario. Vale? A pelvis de frente, apretamos e non é un movimento hasta atrás, vale? Porque se non moveríamos, desplazaríamos a pelvis, que queda mirando de frente. Apretamos e movemos tronco, brazos e cuello ao mesmo tempo, vale? Como se fóramos robots. Apreto, solto, dos más. Peito aberto, veña que xa me cansa o cuello, xa me cansa a espalda, xa me cansan os brazos, aguanto, apreto e solto. Última, contraio, solto aire, descanso hombros, descanso brazos, estiro pernas, vale? Vou un pouquinho, ca miña espalda, corrijo, pés, caderas, hombros, brazos, peito, cuello dereitiño, vale? E desde aí, collo aire, abro ben esas costillas, meto a barriguinha ahora solamente para dentro, baixo o cuello, hombros, brazos sueltos, veña, quito tensión de brazos, hombros e cuello. E desde aí collo aire, desde aí abaixo, meto a barriga fuerte para dentro e veño aplanando, vértebra a vértebra, toda a miña espalda de abaixo arriba, colocando cando me toque os meus ombros no seu sitio, por último o meu cuello e miro de frente, vale? Ben dereitos, collo aire, abro ben ese peito, meto a barriga ben para dentro e empezo a baixar, adelantar, soltar, doblo un pouco as rodillas e
hasta chegar a corregir postura, ¿vale? Vuelvo a coger aire, barriguilla, vamos cuello, hombros, brazos, quito tensión, toda la espalda, relajo esa espalda, toda a musculatura. E desde aí collo, aire, e ca barriga ben para dentro, veña, subo, subo, subo. Levo os hombros e o cuello, vale? Volvo a coller aire, importante este ejercicio, pero ten que facerse parte a parte, despaciño, relajando, movendo, doblando, quitando tensión. Veña, aí abaixo, sin forzar, non quero chocar abaixo, non. Veña, arriba. Veña, sempre o meu ejercicio, o movimento da miña columna, Vale? Fago 2 veces máis, collo aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, e vou abaixo, solto o cuello, musclas, e desde aí collo aire, apreto a barriguinha, e subo, manteño un pouquinho as rodillas dobladas, vale? Fago a última, apreto a barriguinha, baixo o cuello, hombros, brazos, vale? E desde aí collo, apreto, subo vértebra a vértebra, corrijo miña espalda, hombros, brazos e cuello, estiro as miñas pernas, vale? Corrijo, e desde aí collo aire, apreto todo fuerte e ao soltar unha de equilibrio aguanto, peito, barriguinha, cuello estirado, perna arriba, brazos, vale? Aguanto, vale? Collo aire, a medida que collo aire baixo perna e brazos, apreto fuerte. Cando digo apreto fuerte, contrae toda a musculatura abdominal para soltar aire despaciño, levantar rodilla, abrir perna a medida sube en brazo a altura dos meus ombros, peito aberto, ombros algo atrás, e cuello ben estirado, viro de frente, mantendo unha postura ben dereitiña, vale? Collo aire baixo, corrijo postura, apreto e solto arriba, vale? Aí. Collo aire, apreto fuerte, tenso, apoio a miña planta do pé, os meus dedos que me agarren, que me aguante de non caer. Aí. Collo aire, baixo, apreto fuerte, toda a musculatura, e solto a medida que subo a rodilla, abro perna, punteira hacia abaixo, peito aberto, todo ben contraído, cuello ben largo, manteño unha postura ben feita, ben alineada, e aí ben dereita, vale? Collo aire, apreto e apóiome si vexo que me fai falta, vale? Nunha parede, nunha silla, nunha persona, collo aire, apreto e arriba. Si estamos en pareja, vemos que ao de lado non quero facer nada, por lo menos que nos sirva para apoyarnos a esa persona, vale? Collo aire, apreto e última. Arriba, vale? Arriba, tronco, barriguinha, cuello, perna, pé, punteira, mantéñome, aguanto, solto, todo ben contraído, relajo todo, collo aire, baixo, vale? Cambio de postura. Veña, alineo, barriguinha, peito, cuello, brazos, collo aire, tenso e solto. Vale? Peito e cuello estirado. Collo aire, barriguinha, vale? Para non recaer a espalda, barriguinha apretada, corrijo a pelvis, alineo a espalda e meto o dedo. E ao soltar, vamos, hai, 2, collo, contraio, muslos tamén ao baixar e ao subir. Vamos, 3, non baixo moito, non fai falta, collo aire, apreto, 4, e vamos, 5,
contraio, 6, 2 más, que estamos a viernes, e xa descansamos hasta lunes. Apretamos, 1, menos as que persoas que teñen todo pendiente, van ter que ver todas as clases da semana en todo o fin de semana, e 2 más, fixamos 1, 2 más, 1, veña, vamos a última, contrario fuerte, solto. Subo, paso, atrás, pés alineados, apuntando a mesma dirección, planta do pé de adiante ben apoyada, a outro, tacón levantado, vale, parejiña, espalda, hombros, cuello, vale, brazos. Bon ca rodilla recto ao suelo, non hacia adiante, non, controlo, ca miña forza da barriga, que non se me desplaza a miña espalda nin que se arquee, vale? Collo aire, e o soltar baixo, e abro o peito, brazos, vale? Collo aire, apreto, solto, 2, collo ben estirado, ao contrario, e bon, 3, apreto, 4, 2 más, 5, última, y 6, ¿vale? Collo, paso, bon por outro lado, retrocedo a perna contraria, ¿vale? O mismo que dixemos antes, importante a perna de atrás sobre todo, que non se nos vaya, o pé que non se nos cambie de dirección, que non se desalinee a perna co pé de diante, vale? Aí, veña, barriguinha, peito, hombros, cuello estirado, brazo, desde aí, collo aire, apreto, musculatura, poño estable a miña espalda, baixo, reto un poquinho, collo ben estirado, vale? Collo aire, apreto, baixo, 2, collo, contraio, e bon, 3, e vamos, 4, 2 más, que estábamos en 6, 5, última, ¿vale? Collo, paso. Vamos ahora, parte de atrás das pernas, ¿vale? Corrijo, e ahora non baixo vértebra a vértebra, baixo, teño as rodillas dobladas en bloque, ¿vale? Aí. Veña, pero, alineo pernas, doblo un poquinho rodillas, apreto barrigiña, abro peito, brazos sueltos, cuello estirado, porque desde aí, mantendo as rodillas dobladas en todo o ejercicio, baixo ca espalda recta, vale? Collo aire, apreto toda a musculatura para non solto. Un poquinho, vale? Aí. Aí collo aire, apreto fuerte, e con todo ben contraído, non desfago a postura de rodillas, e ben, aí. Collo, solto. Volvo a coller, e volvo a soltar. Intento meter a espaldilla ben recta, e vamos, e solto. Apreto, e ben. Collo, e baixo soltando. Non deixo caer, non meto che pé, non, corrijo. Aí. Apreto, e subo. 2 más. E veña. Apreto. E subo. Última. E bon. A cuadrupedia ahora, ¿vale? Cande, prepárate. Collo aire, apreto la regiña. Cande, prepárate. E baixo, candela, ves? E aí. E desde aí collo aire, apreto. E arriba. ¿Vale? Estiro pernas, vai venir ahora o noso axudante. Vamos a cuadrupede, pase. A cuadrupede. Veña, e desde aí,
separo as miñas perniñas, meus empeines, meto as miñas espaldiñas, recta, peito aberto, cuello que non me caia, brazos, como sempre, xa somos profesionales, e desde aí, collo aire, apreto a barrigiña, glúteo apretado, perna, brazo contrario, veña, aí, aguanto, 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 collo aire, e baixo, e ao soltar, veña, a barrigiña apretada, e aguanto, 2, manteño soltando aire despacito, collo aire, veña, e ao soltar, 3, moi ben, perna ben estirada, brazo ben estirado, collo aire, intentamos como se fixáramos dar unha patada a alguén que está aí atrás, e vamos, aí, eso é, moi ben, moi ben, moi ben, collo aire, pero aguanto un poquinho máis, veña, vamos, moi ben, non tanto, aguanto, máis despacito, aí, veña, darle unha patada pero despacio, as patadas tamén se dan despacio, veña, vamos, aí, moi ben, como se fixéramos, aí este brazo máis arriba, veña, collo, aire, e veña, vamos, moi ben, ese brazo máis arriba, aí, veña, aguanto forte o glúteo, e vamos, por un lado, facemos varias, eso baixo, e fago 2 veces máis, veña, unha por un lado, aperto a barrigiña, eso moi ben, collo aire, pero hai que manterse un pouquinho máis na parte máis dura, que é soltando aire, veña, como soltamos o aire despacito, vamos última, aí, aguantamos, vale? Vale, descanso, porque, acordaros que vos dixen que cogíamos un balón, vale? Vamos a meter entre as dúas rodillas e apretamos, aí un pouquinho para que non nos caia, apoiamos os dediños dos pés, estas rodillas un pouquinho máis retrasadas, esta tamén, aí. Vale, brazos firmes, collo aire, e ao soltar vou a V invertida, arriba, aí, que non me caia, collo aire e baixo. E ao soltar, apreto forte o balón, arriba, 2, este cuello que non se me descoloque, collo aire baixo, apreto fuerte, e ao soltar, arriba, 3, baixo, collo aire, e vamos, arriba, 4, moi ben, veña baixo, hai que meter esta espalda máis dereitinha, peito aberto, 2 máis, 5, collo, vamos que aquí a xente sufre, última, vale, moi ben, baixa, corrijo postura, cuadrupedia, e desde aí, collo aire e ao soltar, meto chepa, arriba, moi ben, collo aire, apreto a barriguinha, pelvis hacia atrás, arqueo a espalda, e miro hacia arriba, estas rodillas teños un poquinho máis abajo da sentada, aí, collo aire, e ao soltar, vamos, moi ben, meto chepa, pelvis hacia atrás, e manteño aí soltando aire, volvo a coller aire, e ao soltar, veña, aí, moi ben, volvo a coller aire, e ao soltar, arriba, moi ben, aguanto, e ao soltar, bascula a pelvis, arqueo a espalda, arriba, vale? Moi ben, non caio nin para diante nin para atrás, collo aire ao soltar, arriba, e veña, solto, e vou a repetilo 2 veces máis. Veña, unha, collo e solto. Vamos á última. Vale, espalda neutra, aí na parte media, sento-me atrás, adelanto brazos, abro o peito, estiro, non levo a frente a colchoneta, estiro o cuello con a miña propia forza, aí, e meto as orellas entre os meus brazos, aí queda, vale? Aguanto un pouquinho, abro o peito, os dediños un pouquinho máis adiante, veña, peito máis aberto, cuello ben largo por atrás, conto 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Sigo aí a cuadrupedia, e desde aí collo aire e ao soltar vou de medio lado. Collo aire e ao soltar despejo a perna, solamente un pouquinho de suelo. Collo aire e ao soltar doblo rodilla. Collo aire, estiro perna, non abaixo, e vamos. 2. Collo aire e vamos. 3. E vamos. 4. 2 más. 5. Última. Y 6. ¿Vale? Al medio. Porque desde aí collo aire e ao soltar ao lado contrario. ¿Vale? E veña. Despejo perna. Desde aí collo aire e ao soltar doblo rodilla una. Collo aire, estiro perna e ao soltar 2. Apreto. 3. E vamos. 4. 2 más. Última. Y 6. Vean, collo, apoyo e ao soltar cuadrupedia. Collo balón. Pollo de rodillas. Brazos, parejilla, peito. E desde aí collo aire e ao soltar deixo-me vir atrás. Aguanto o balón aí. 1. Collo aire, en bloque subo e ao soltar. 2. Collo aire, apreto fuerte. 3. Apreto fuerte. 4. 2 más. 5. Última. Y 6. Vale. Descanso. Cámbiome e métome boca arriba. Collo balón. ¿Vale? Doblo rodillas. Pies dereitos, rodillas dobladas. ¿Vale? Parte baixa da espalda apoyada, pero levo aí o meu balón. ¿Vale? Entre a parte baixa e o sacro, ¿vale? Non no sacro, ni moi arriba, aí na parte media, ¿vale? Aí na zona baixa da espalda. ¿Vale? Teño ben apoyado, brazos ao suelo, peito aberto, cuello estirado. Teño a miña parte baixa apoyada sobre esta superficie, sobre o meu cojín, sobre o meu balón, ¿vale? Porque agora teño máis espacio para mover a pelvis, ¿vale? Porque se me baixa un poquinho máis, é porque podo subir, ¿vale? Veña, collo aire e ao soltar arqueo a espalda, baixo a pelvis un pouquinho, collo aire, enrosco e ao soltar todo ben contraído. Veña, fago ese movimiento de pelvis, enrosco, vale? E veña, arqueo a espalda baixa, veña, collo a pelvis, traigo os osiños hacia min, estes osiños salientes, e ao soltar leos hacia adiante, estes osos, aí, traioos hacia min, e alejos de min, vale? Pois veña, repito varias veces, movo esa parte baixa, veña, vamos, e solto, e veña, enrosco, solto, veña, vamos a repetir 2 veces máis, collo aire, traio, solto aire, última, e solto, vale? Busco unha postura estable, neutra,
Ahora, como está en una plataforma inestable, necesito más tensión para que a espalda non se me vaya da postura, porque cando a teño apoyada na colchoneta é moi fácil, teño apoyada, punto, pero ahora aquí teño que facer alineala como se estuvera apoyado, pero sin estar, vale? Está nunha superficie inestable, onde hai que facer moita forza para non desalinear. Veña, desde aí, subo unha rodilla e subo brazos firmes, barriguinha, cuello. Veña, baixo unha perna, collo aire, apreto fuerte a barriguinha e subo lentamente. Una, collo aire, apreto e solto despacio arriba. Dos, e veña, apreto que non me se me baixa a pele, o sea, que non me caia, manteño arriba, a espalda recta, veña, faime falta máis forza na barriga, apreto, veña, collo aire, a outra perna suspendida, arriba, veña, busco unha postura cómoda, se a teño moi alta e me vai mellor máis baixa, vale? Para estar máis cómodo, veña, vamos dos máis, dixemos, apreto fuerte arriba, una, última, vale, e desde aí collo aire e ao soltar arriba, punteiras arriba. Collo aire, estiro empeines, baixo rodillas, apreto a barriguinha e vamos. Dos, e vamos. Tres, e vamos. Dos más. Cuatro, última. E cinco. Baixo unha perniña e a outra. Vale? Saco daqui o cojín balón que teña, vale? Se é un balón que non é de espuma, que este deshinchado, non vai estar hinchado, senón, vale? Metemos no medio das rodillas e agora temos que facer unha forza entre as rodillas, ademais do resto, para que non nos caia o balón, xa tiñamos que contraer a musculatura da barriga, corregir a espalda, estirar o cuello, vale? Desalineados, e ademais de todo eso que facemos é apretar o balón, dedillos das mans atrás, vale? Peito aberto, espalda ben apoyada, ahora sí, xa non temos balón, collo aire, apreto toda a musculatura, arriba, aí a mirar ese balón, vale? Mantéñome, collo aire, vou atrás, e ao soltar apreto barriga, empujo sobre o pélvico, glúteos, apreto o balón, arriba, mantéñome, codo ben aberto, cuello largo e apoyado, relajado nas miñas palmas das mans. Apreto fuerte, arriba, e veña, apreto, arriba, codos ben abertos, miro, vou atrás, apreto barriga, empujo, suelo pélvico, glúteos, arriba, aguanto codos ben abertos, miro máis as rodillas, veña, vamos, dos más, apreto, una, vamos a última, veña, quedo aí arriba, e desde aí collo aire, e vou hacia un lado, un pouquinho, non moi lexos, vale, mantéñome, parte baixo da espalda ben apoyada, collo aire, codos ben abertos, miro as rodillas, e ao soltar, vou hacia o lado contrario, dos, collo aire, apreto, hacia o outro lado, tres, apreto, cuatro, contrario, dos más, cinco, vamos, última, e seis. Bom abaixo, palmas,
cerca dos meus glúteos, palmas que se miran, brazos levantados, manteño apretado o balón, ligeiramente levantados, vale, levanto o cuello, inclínome lateralmente collendo aire mirando como a miña man esquerda toca ou acerca o tobillo, o tacón da perna esquerda, apreto toda a musculatura e solto, vale? Vou polo outro lado, apreto, 2, e veña, toco, apreto, 3, e vamos, toco, apreto, 4, 2 más, contraio, última, apreto, veño medio, e descanso o cuello, e brazos, vale? Corrijo postura de espalda, hombros, brazos e cuello, manteño aí no medio das pernas unha pequena tensión, ¿no? E pés alineados. Vamos a seguir, veña, collo aire, brazos atrás, e ao soltar subo, levanto, giro palmas, abro o peito, mantéñome mirando as rodillas, apreto aí as rodillas ao balón, toda a musculatura ben contraída, peito aberto, cuello levantado e aguanto. Collo aire, mão atrás, e ao soltar subo, 2, manteño fuerte, que non me cae o balón, bueno, moi fuerte non, con que non me caia suficiente, e vamos, 3, e esa forxiña na barriga, e vamos, 4, 2 más, 5, vale, última, acordarse para soltar aire, que apretar o ombligo, empujar contra el suelo pélvico, glúteos, muslos, apretar o balón, abrir peito, aguantar peso, cuello e alineando os pés, todo, incluso todo. Creo que era o último, descansamos. Cuello, corrijo postura, suspendo rodillas, abro peito, collo aire, e ao soltar apreto todo, arriba, vale? Vamos ao outro lado, hombros firmes, apreto a barriguinha, 2, e veña, apreto, que non me vayan tampouco os tacóns cerca do glúteo, mantillo un ángulo recto, as miñas pernas si podo, veña, collo, bon, apreto fuerte, traio, e veña, bon, hacia un lado collendo aire, apreto toda a musculatura, e veño, fago 2 máis, unha por un lado, apreto fuerte, arriba, vamos á última, apreto fuerte, aí, veña, vamos unha fuerte logo, levanto o cuello, brazos atrás, estiro pernas, e ao soltar aire, unha, vale, e veña, 2, collo aire, estiro perna que non me cae o balón, brazos atrás, espalda ben apoyada, 3, 4, 2 más, última, brazos e pernas, vale, corrijo, espalda, hombros, brazos e cuello, vale? Preto porque desde aí collo aire, contraio toda a miña musculatura e ao soltar aire, arriba, veña. Pés dereitos, Ahora, collo aire, baixo vértebra a vértebra e apoio por completo toda a miña espalda e ao soltar, apreto o glúteo, suelo pélvico, levanto primeiro a zona pélvica, sacro, arriba e ao resto da espalda, vale? Pero ao coller aire adelanto ombros e baixo, vértebra a vértebra pola parte central, cos ombros algo adelantados,
a perna por completo, chego abaixo, teño a espalda completamente apoiada e ao soltar, subo primeiro aí, apreto o glúteo, subo esa zona, arriba al resto, vale? E baixo de arriba, a plano, hasta apoiar completamente toda a miña espalda, sacro, ombros, brazos e cuello, e veño eu soltar, apreto, e subo. Adelanto, ombros e baixo. Veña. Collo aire, apreto fuerte toda a musculatura e arriba. Ben arriba, veña. Veña, fago dúas más. Preto, arriba. Una, brazos, cuello. Vamos á última. Pois veña, a última. Vale, collo o balón. Estiro perna. Estiro perna. Apoio ben, collo aire, brazos atrás, e ao soltar apreto, subo brazos, cuello, barrigiña, arriba, vale? Collo aire, redondeo, baixo vértebra a vértebra, brazos á mesma altura que o cuello, e vou atrás. E ao soltar, subo cuello, brazos, apreto barrigiña, subo, adelanto brazos, peito aberto, barrigiña apretada, cuello estirado, collo aire e acompaño o movimiento de brazos, meu cuello atrás. E ao soltar, apreto, cuello, brazos, barrigiña, brazos, peito, barrigiña e cuello, vale? Collo aire, redondeo e baixo vértebra, atrás. E ao soltar con todo ben contraído, arriba, aí. Tronco, barrigiña e cuello, vale? Vamos dúas máis. Aí freno, apoio e vou atrás. Contrario. Arriba. Tronco, barrigiña, peito. Última. Veña, subo, brazos, barrigiña, brazos, cuello, forza na barrigiña, arriba, vale? Descanso un poquinho. Corrijo postura. Aí, e desde aí collo aire, tronco, barrigiña, peito, e desde aí collo aire, apreto, aguanto. Collo aire, peito, pés, tronco e cuello. E ao soltar, redondeo, aguanto e freno. 2, collo aire, estiro, preto e vamos. 3, veña ben adiante, ombros atrás, barriga apretada, collo estirado e ao soltar aire. 4, 2 más, e vamos. 5, última, y 6. Incorpórome, vale, cruzo pernas, deixo o balón aí no medio, séntome, veña, tronco, adiante, barriga apretada, peito aberto, cuello estirado, vale? E desde aí collo aire, e ao soltar, veña, redondeo a espalda. Collo aire, abro peito, apreto barriga, estiro fuerte o cuello por atrás. E ao soltar, vamos, descanso. 2. Collo aire, peito, hombros atrás, barriga apretada, tronco adiante. E por último, cuello, tiro por ele. Vale? E ao soltar, descanso. Veña, collo, barrigiña, peito, cuello, estirado.
Vamos, una, última, y descanso. Vale, vamos a ir de medio lado. Vale, ahí. Y el balón, ahí, apretado, manos ahí, y desde ahí collo aire, apreto fuerte barrigiña, peito aberto, cuello estirado, arriba as dúas, aguanto, collo aire, baixo, pernas, man diante do peito, peito aberto, ombros atrás ben verticales, brazo debaixo do meu ombro, palmas arriba, cuello estirado, vale, non me deixo ver para diante, intento. E ao soltar aire, apreto, arriba as dúas, estiro, tenso e aguanto. Vale, descanso e baixo. E ao soltar, contrario, e aí. Collo, apreto e vamos. Vamos. Apreto fuerte, ahí, veña, vamos dúas máis, una, vale, vamos a última, apreto fuerte, solto aire, vale, veña, boto na boca abaixo, más, ahí, arqueo e plancha, vale? Saco o balón, cogimos botellas, collo aire codos afora, baixo, apreto, arriba, solto, una, e vamos, collo aire, dos, tres, cuatro, dos más. Última, e vou abaixo, e métome sobre o outro lado que me quedaba. Palmas e arriba. Aí, rodillas, balón no medio das rodillas, apreto, vale, van diante, estiro o cuello, e desde aí, collo aire, e ao soltar, arriba, aguanto e apreto. Collo aire baixo as dúas pernas, con postura, peito, brazos e cuello, e ao soltar aire, arriba. Dos. E vamos, arriba as dúas, tres. Collo aire baixo pernas, e ao soltar, arriba, 4, baixo, e ao soltar aire, subo as dúas pernas, apreto o balón, a cuanto tensa as pernas, abro o peito con toda a musculatura do verga, ben contraída 5, veña, fago dúas máis, una, vamos á última, aí, vale, traio rodillas, e deixo o balón. Vale, meto a boca abaixo, e vamos a ir acabando de moi poquinho, mans, codos, antebrazos, estiro frente e apoio, vale? Apoio a pelvis, apreto a barriga, abro o peito, estiro o cuello, vale? Veñamos estirar a espaldilla un poquinho, collo aire, e ao soltar levanto en bloque, estiro fuerte o cuello por atrás, vale? Collo aire, e ao soltar apoio sobre a pélvica, apreto a barriga, abro o peito, levanto a espalda, cuello, estiro por atrás, ben, vale, collo aire, e ao soltar apoio, apreto a barriguinha, abro o peito, levanto, estiro fuerte o cuello por atrás, brazos aí por fora da miña colchoneta, non levanto todos, é importante. E vamos, apoio, apreto, abro o peito, levanto en bloque, estiro fuerte o cuello por atrás,
más, e vamos, una, e na siguiente, arriba, apoyo pelvis, apreto barriga, manteño o cuello tenso, largo, despejo antebrazos, palmas e codos do suelo, a ras do suelo, collo aire, estiro, e ao soltar abro, e con os brazos a altura dos meus ombros, empezo a mover codos, punto de partida, mantendo o cuello suspendido, barriga apretada, e brazos e palmas, antebrazos, palmas e codos, levantado tamén. Vamos. 2. E vamos. 3. 4. 2 más. 5. Última. Y 6. Descanso en bloque. Estiro. E desde aí collo aire. Despejo pernas e brazos. Aguanto. 1. Descanso. Collendo aire. E ao soltar. 2. Apreto pernas, glúteos, hombros, brazos, a zona pélvica ben apoyada, e frente apoyada, acordarse que eles buscar un apoio para levantar as rodillas, se nos descoca moito o cuello nos molesta, vale? E vamos. E vamos. 2 máis. 1. E na siguiente, despejamos perna, brazos, e levantamos 1 centímetro a frente do suelo, e tiramos fuerte o cuello para atrás. Va. 1, 2, 3, 4 e 5. Descansamos, vale? Codos debaixo dos ombros, mans debaixo dos codos, mans debaixo dos ombros, codos levantados, arriba, vale? Cuadrupedia, sento atrás, adelanto, abro el peito, estiro el cuello, peito, barriga, brazos e cuello, vale? E desde aí, collo aire e ao soltar, chepa, na parte máis alta delante un pelín os brazos firmes, estirados, pelvis, a colchoneta, peito aberto, arqueamos e abrimos un pouquinho e subimos, vale? E desde aí collemos aire, apretamos a barriga e intentamos levar a espalda o máis reta que non nos caia, vale? O máis reta posible, e o cuello estirado. Mantemos os brazos onde os tiñamos, aunque veñamos máis menos atrás, e estiramos fuerte o cuello, metendo as orellas entre os nosos brazos, vale? E desde aí collo e ao soltar, vamos. Meto a pelvis, a colchoneta, arqueo a espalda de atrás adiante, abro o peito e por último levanto o cuello, vale? Collo aí, apreto a barriga, vamos a espaldinha recta, collo estirado, vou atrás, recordovos que o lunes volvemos a vernos a 5 toda a semana en principio, vale? De 5 a 6 por la semana, para mañana antes de aeróbico, para a semana que vai outra vez a mesma hora, vale? De 11 a 2. Collo aí, apreto a barriga, vou atrás e fago as últimas 2 veces. E ya vamos. 1. Vamos a última. Volvendo. Arriba. Vale, cuadrupedia. De rodillas. Vamos a ir levantándonos, unha perniña primeiro, e a hombro, vale, barriga, pés, brazos, hombros e cuello. E sin máis, despedímonos hasta el lunes, a pasar o fin de semana, e aquí nos vemos ao mesmo sitio e á mesma hora. Veña, hasta el lunes.